gracias, señoras, señores, amigos, amigas. Muy boa noite, benvidos, somos Orquesta París de Noia. É unha honra, de verdade, para nós voltar a estar en CEA con todos vos e con todos vostedes. E ademais, máis ainda se cabe, somos os pregoeiros este ano, os pregoeiros musicais dunha festa grande. Gracias de corazón por a confianza, gracias por contar un ano máis con vos. E ahora que vimos a pasado ben e a disfrutar con todos e cada un dos que estades esta noite nesta maravillosa place. Disfrutade, pasade ben, a botarenos unha man, e as palmas arriba e a mar festa.